Unha parella de matachíns, un grupo de ximnastas máis ou menos en forma, este home que recorre a unha interview para pasar o tempo como mellor pode ou estes veciños que amañan o mundo mentres botan a partida. Son só algúns exemplos do Museo Aire Libre do que pode presumir estes días o Concello de Meaño. O municipio prepárase para a terceira edición do seu concurso de espantallos de Entroido, o que nesta ocasión concorren 12 candidaturas. Este ano volveu a 12, o que é maravilloso. Eu invito a xente a que se impliquen nestas cousas, porque é bonito para o pueblo ven a xente, ven a visitalo de moitos sitios, non só veñen daqui, ven xente de outros concellos a visitalo. Detrás desta proposta está a Asociación de Veciños Santa Lucía de Dena. O colectivo leva 3 anos organizando esta cita de Entroido que ten unha curiosa orixe. Nesta praza, e agora 4 anos, apareceron pendurados polo Entroido 2 mecos que ninguén sabe quen fixo. Partindo dai, chegou o resto. Hai 4 anos, hubo alguén, unha persona anónima, que puxo aquelas 2 brujitas que vedes ali nas farolas, e de aí decidimos na asociación, cando non la collemos, pois hubo un directivo que fixo a proposta de por que non facíamos un concurso de espantallos. E bueno, quedámonos así, ao final levouse a proposta para adiante. E dende aquela resposta está sendo moi boa. Na asociación salientan que este concurso consegue mobilizar xente de todas as idades, algo moi positivo para que isto se acabe convertendo en toda unha tradición. Xente nova e hai personas, bueno, aquí pode participar todo o mundo. Este ano, por exemplo, podería un rango entre os 30 e os 70 anos están os participantes. E pode participar quen queira. O terceirano, no segundo demos un salto, hubo un grupo de chavales de Suiza que estaban aquí no pueblo de vacacións e pasamos a internacional e pode participar quen queira. Ademais, para animar a participación, a asociación pon en xogo 3 premios. Damos o primeiro premio de 300 euros, o segundo de 150 e o terceiro de 100. O Concello agasalla a cada participante cunha entrada para a comida dos muiños. Do veredicto encargarase un xurado do que todo o mundo, agás na directiva, descoñece a súa identidade. Son 5 empresarios locales, non saben eles quen son entre sí, van desde, poden ir, digo xa nos anteriores, pois un abogado, un agente de seguros, un que ten unha tienda, o peixeiro. Anos anteriores, este ano cambia, pero bueno, son empresarios locais, eles non saben quen son. Os gañadores daránse a coñecer este vindeiro domingo a 1 do mediodía nun acto na Praza Nova de Dena, onde xa se poden visitar os espantallos. Si chove, cambiámolo ao Centro Cultural de Dena, ao Centro Social, pero esperemos que non chova e será aquí a 1 da tarde, aberta a todo o público, aí se desvela quen é o xurado, quen son os que fan cada monigote. Ademais da entrega de premios, o evento incluirá un petisco para todos os asistentes e animación musical cun DJ. Dende a entidade organizadora fan un chamamento a toda a veciñanza a acudir con disfraz para facer aínda máis festa entre todos.